Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, martes, día 20 do mes de xaneiro, imos a falarlles de temas da actualidade municipal, como por exemplo, que xa está avanzando a posibilidade de mellora da rede de agua do Xalo Mercede ou un convenio entre o Concello e a empresa Coventina Renovables. Tamén o Concello de Cerceda vai adxudicar próximamente a renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Roxo. Falaremos do programa de promoción da saúde, que xa se está realizando, ou que se pode sumar, e de que este venres que ven hai un contaconto para os máis pequenos da casa. Tamén este sábado que ven hai sábados de baile, se pode renovar o DNI en Cerceda, falaremos deso a principios do mes que ven, e tamén lle recordamos que se pode doar sangue en Cerceda e da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo. Tamén recordamos que hai unha nova convocatoria de axudas para a natalidade por parte da Xunta de Galicia que xa se poden solicitar. E por último, en canto tempo, as previsións para mañán son de que teremos menos precipitacións e subida de temperaturas. Representantes do Concello de Cerceda e a empresa Coventina Renovables se reuniron a semana pasada para avanzar na mellora na rede de abastecemento de agua na urbanización do Monte Xalo. A empresa aportou no plazo de 6 meses o anteproxecto da actuación. Se trata de unha obra que ascende a 219.000 euros, unha cantidade que sería íntegramente sufragada por Coventina Renovables no caso de que o proxecto da central hidroeléctrica de bombeo reversible saíse adiante co caudal de agua que sería de 12,5 litros por segundo. O Concello de Cerceda, en este caso, di que o volumen máximo anual será de 43.200 metros cúbicos cunhas aguas que se derivarán da balsa superior da central hidroeléctrica pertencentes a súa vez o lago das Encobas. É unha gran solución adotada que ten en conta ademais un posible incremento da poboación do futuro, polo que a auga sería máis que suficiente. Agora o seguinte trámite será solicitar a concesión de augas segundo o regulamento de dominio público hidráulico. A intervención se enmarca nun convenio, insistimos, entre a empresa e o Concello que fai fincapé en compromisos a favor tamén da formación do emprego local e as solucións do autoconsumo para o consistorio, especialmente na zona do Xalo. Segundo a empresa, Coventina Renovables será unha das primeiras iniciativas previstas para desenvolver na zona, reafirmando o seu compromiso coa mellora do entorno e coa xeración dun impacto positivo na comunidade. Máis temas, o Concello de Cerceda vai adxudicar estes días a renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Roxo, do campo de fútbol artificial do Roxo, cunha inversión que supera os 300.000 euros, 313.000 euros en concreto. Será, como dixemos, máis que necesaria esta renovación do céspede artificial, xa moi gastado debido a moitos equipos que ali adestran e xogan todas as semanas. En este caso, será unha superficie de última xeración. Estará diseñado especificamente para a práctica do fútbol. Está fabricado mediante o sistema TUFIN, donde incluye unha mellor distribución das fibras, maior densidade visual e real e será máis natural e confortable unha vez este acabado. O obxectivo é que os traballos estén finalizados xa para o inicio da próxima temporada 2026-2027, polo que se estima que as obras terán que realizarse durante o verán, cando rematen as competicións e así ter o campo a inteira disposición para as obras. Ademais da calidade do uso, tamén se mellorará notablemente a sostenibilidade da infraestructura deportiva con esta actuación. O terreo de xogo terá unhas dimensións de 105,5 metros de longo por 69 metros de ancho, alcanzando unha superficie total de 7.300 metros cadrados. Máis temas, o Concello de Cerceda está levando a cabo, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, un programa de promoción da saúde
que abrangue actividade física, alimentación saudable e benestar emocional. Se vai a prolongar dende este mes de xaneiro ata o mes de xuño con actividades teórico-prácticas que serán no viveiro de empresas de Cerceda todos os xoves polas mañáns ás 11. Comenzará con alimentación saudable, seguirá con, en este caso, tamén haberá a parte de alimentación saudable, benestar emocional e unha terceira parte sobre actividade física. Se alguén quere inscribirse e anotarse, pode facelo ou ben na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden chamar por teléfono o 88198 15 53, é gratuita e xa se poden anotar. Comezou xa a funcionar esta actividade o pasado xoves. Este próximo venres hai contacontos. Este próximo venres, día 23, haberá un contaconto na Biblioteca Municipal de Cerceda. Será ás 5:30 da tarde para os máis pequenos da casa, de 0 a 5 anos. O contaconto se chama A Viaxe de Nano. A Viaxe de Nano, divertida, alegre, este próximo venres, que ven, día 23, ás 5:30 para os máis pequeniños da casa, de 0 a 5 anos, na Biblioteca Municipal de Cerceda, contacontos. Eso para os máis pequenos, e agora para os maiores, os habituais usuarios dos locais sociais que hai espallados por todo o Concello de Cerceda, volven a celebrar sábados de baile. Este sábado que ven, día 24, corresponde a unha nova edición de sábados de baile e que volverá a ser no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. Será dende as 7 da tarde ata as 10 da noite, donde o dúo Charada será o encargado de poñer a música, a diversión, para esta nova edición de sábados de baile, para este sábado que ven, día 24, de 7 da tarde a 10 da noite, no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, para todos aqueles que queiran divertirse e pasalo ben. En canto ao DNI, se vostede está pendente de renovar o DNI, que sepa que está aberto o plazo para poder solicitar praza para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Será o luns día 9 de febreiro cando veñan o equipo da Policía Nacional para facer este trámite. Luns 9 de febreiro. Agora, nas dependencias da Policía Local na planta baixa da Casa do Concello, poden achegarse para solicitar cita para ese día, para o 9 de febreiro. De momento, aínda quedan citas libres. Recordadelle tamén que a próxima visita para renovar o DNI vai a ser o 14 de abril. Mais temas, o Concello de Cerceda pon a disposición da veciñanza o servicio de conciliación Bos Días Cole, tanto no Colexio de Cerceda como no Colexio da Silva, e que xa comenzou a principios de curso e que se pode sumar calquera que o precise. Se trata de un servicio onde nenos e nenas poden acudir ao centro escolar antes do horario lectivo para estar atendido por monitores ou incluso para almorzar e así conciliar a vida familiar e laboral. O horario no Colexio Cruce é de 7:30 da mañán a 9:30 antes de que comenzan as clases, mentras que no Colexio da Silva tamén comeza a 7:30, pero é ata as 9 menos cuarto. Se queren ter máis información, tamén poden chamar o teléfono de servicios sociais no 981 68 60 68 e pedir cita ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello polas mañáns. En canto á doazón de sangue, o luns, día 26 deste mes de xaneiro, se pode doar sangue no campo da Feira de Cerceda. Un autocar blanco doado se estará en Cerceda pola tarde. Dende as 4 ata as 9, o luns 26, se pode doar sangue en Cerceda. E tamén este mes, a finais de mes, volve a haber unha recollida de lixo voluminoso que ten o Concello de Cerceda a disposición dos veciños. O Concello presta este servicio de recollida de residuos voluminosos àqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño, principalmente, ou polas súas características. En este caso, a recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres día 30 deste mes corresponde unha nova recollida. Si queren utilizar este servicio, deben de chamar previamente o teléfono da empresa concesionaria, o 981 69 30 72, ou o teléfono móvil 616 167 131, indicándolle o lugar
e a cantidade de lixo que van a depositar. Queda totalmente prohibido depositar o lixo varios días antes. Ten que estar ali o día anterior antes das 7 da mañá. E recordarlle que o Concello de Cerceda dispón de un punto limpo para precisamente depositar ese lixo. Ese punto limpo é gratuito e ali poden achegarse e depositalo persoalmente. Está aberto os martes e os xoves polas mañáns de 9 a 2 e os sábados tamén pola mañán de 9 a 2. Falámoslles agora de unha nova axuda para a natalidade, en este caso da Xunta de Galicia. O Goberno galego volve a activar unha axuda para fomentar a natalidade en Galicia que ten como obxectivo a de cubrir gastos que supón o nacemento, a xestación ou a adopción de un fillo. A cuantía desta axuda é de 1.200 euros ao ano durante o primeiro ano e no plazo da convocatoria actual termina o día 31 de marzo. Teñen de plazo ata 31 de marzo de pedir esa axuda de 1.200 euros durante o primeiro ano por nacemento, adopción ou acollemento. Logo, os seguintes anos tamén terían dereito a esa axuda, pero sería máis reducida. Poden solicitala a través do portal web da Xunta de Galicia. Foron, ano pasado, máis de 120.000 familias galegas as que disfrutaron da Tarxeta Benvida, que así se chama, un programa implantado no 2016 co obxectivo de apoiar as familias cos gastos derivados do nacemento de un fillo ou filla, tamén da adopción ou da garda con fins adoptivos. Trátase de unha axuda inicial de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida, aínda que esta cantidade se duplica ata os 2.400 no caso de un terceiro fillo os seguintes. No caso das familias que vivan en localidades de menos de 5.000 habitantes, o monto da axuda se incrementará nun 25%. Cando a resolución desta axuda sexa favorable, o importe se ingresará directamente na tarxeta Benvida, unha tarxeta monedeiro personalizada co nome do beneficiario. Esta tarxeta pode utilizarse en farmacias, parafarmacias, ópticas, supermercados, tendas de alimentación e comercios especializados en puricultura ou produtos infantís. Con ela poden adquirir artículos básicos para menores como leite, alimentación infantil, pañales, roupa, biberóns, produtos de higiene, artículos de paseo e viaxe, así como produtos farmacéuticos destinados á infancia. A tarxeta Benvida está dirixida a persoas que cumplan determinados requisitos de residencia, situación familiar e nivel de ingresos. En primeiro lugar, é obligatorio ter residencia habitual en Galicia. En canto aos ingresos, a renta da unidade familiar na última declaración da renta non pode superar os 45.000 euros na unidade familiar. Tamén poden solicitala que nos tiveron un fillo, adopten ou acollen de xeito permanente e asuman a garda con fins adoptivos a menores de 3 anos. Asimismo está dirixido tamén a galegos ou descendentes de galegos que regresen a Galicia dende o estranxeiro nesas mesmas circunstancias. Xa rematamos co tempo. Para mañán, mércores, quedaremos na influencia das baixas presións con ventos de componente oeste que deixarán unha xornada de ceus parcialmente anubrados con chuvias que poden ser probables en calquera punto da comunidade, pero chuvias que serán de carácter non constante, sino espallado. As temperaturas experimentarán mañán un moderado ascenso e o vento sopra moderado de componente oeste con intervalos de fortes no litoral. Co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.